Pouco movemento para iniciar o ano na lonxa da Guiño. A navalla é a protagonista nas poxas, xa que é das poucas especies que se están a extraer na confraría. O mes de xaneiro é un dos máis complicados para o sector do mar. No caso da Guiño, este ano apenas contou con actividade, xa que a extracción do percebe está pechada, non se iniciou aínda a campaña do ourizo e tampouco hai marisqueo. Porque é un mes así de tanto de que relativamente os precios non son tampouco moi bons, porque é enero, pero de todos modos pois decideu a agrupación decideu cerrar este mes de enero por o motivo este de que temos pouco recurso, moi pouco, falando de marisqueo e falando de percebe. E entonces, bueno, cerramos estas dúas artes e quedou a navalla. A navalla, debido ao mal tempo, tamén non poden traballar como quixeran, pero, bueno, con todo eso que están collendo, están sacando o xornal que a navalla está tendo un moi bo precio, está indo a unha media de 19 euros, 20 euros, entonces a verdade é que para este sector pois está sacando un bo lucro cada día. Mentres que os profesionais que non teñen o permiso da navalla están a traballar no libre marisqueo. Outras zonas que lle chamamos, ir un pouquiño entrampando o que é este, e despois pois a agrupación pois ten pensado abrir tanto que é o ourizo, non? Que estamos con Ribeira, como tamén o que é o percebe na zona de Espeñeirido. A actividade que se agarda iniciar o día 5 deste mes. Ese é o que me traslada e o que levamos na agrupación neste tema. O que pasa que, claro, ahora no caso do ourizo dependemos un pouco tamén de Ribeira e tamén da Consellería. Creemos que, ou estamos seguros de que Ribeira e máis nós estamos de acordo nese punto do que é do día, do 5 de febreiro, e bueno, agora habrá que esperar a que chegue a aprobación da Consellería e empezar a traballar. Ou tamén con alternancia de artes. De todos modos, houve algún que se derivou un pouquiño no que é no tema das nasas e un de aparello e incluso liña cordel, pero moi pouco. Foi algunha aquí ao Meixón ou así nas zonas de outras zonas de libre marisqueo, pero pouco máis porque tampouco non deixou o tempo tampouco. Agora mírase con máis optimismo este mes que acaba de comezar, no que se agarda recuperar parte da actividade dos profesionais. Precisamente porque damos pé a abrir como solemos facer todos os anos, tanto o ourizo como que a percebe. Entón, a xente pois repartirase bastante máis e esperemos que os precios axuden, claro. Os profesionais que están a traballar nas zonas do libre apenas atopan recurso. Si se poden coller a unha media de 3, 4, 5 kilos de ameixa rubia, que é o que se pode coller máis ben, ou 4 ou 5 kilos de ameixón, pois ao precio que leva, unha media de 15 euros, pois non é que entrampes o xornal, pero polo menos vas tirando un pouquiño, como dicimos nós, para pagar a súa social e pouco máis, pero bueno, é un mes así de tránsito que hai que pasar e mirar con perspectivas a febreiro, claro. O sector está pendente da publicación do borrador das axudas que repartirá a Consellería do Mar pola escaseza e mortaldade do marisco.